Finalmente, sí que haberá cambios no reparto do bocarte no Cantábrico Noroeste. O pez cantábrico aglutina o 90% da cuota, mentres que o restante quedará reservado para a Administración. Tras unha última reunión celebrada en Madrid, confirmáronse as novas regras do xogo na costeira da Anchoa que se está a desenvolver no Cantábrico Noroeste. Tenlas, o reparto das cantidades está fixado en principio para este ano, e onde se recolle que o 90% do cupo está destinado para as embarcacións de OPES Cantábrico, quedando o 10% restante reservado pola Administración. Nova realidade non compartida por todo o sector galego. Perjudicada queda a flota máis pequena, a que non foi casi nada arriba, a que pertenece ás cofradías, que non son moitos, pero bueno, ainda son. Depois os barcos grandes, que teñen o mismo tonelaje, os mismos GTs, e teñen os famosos históricos de 4 anos, levan o mismo que levan os vascos, levan o mismo, pero eso din que é como un estudio, pero eu non o vexo como un estudio. Eu xo casi o vexo definitivo. Isto foi unha forma de repartir que foi ir ao saco de todos para 4, nada máis, eso foi o que fixeron. Xa que este reparto realizouse en función dun 80% en base a capturas históricas, pero só dos últimos 4 anos, un 10% por GT do buque e outro 10% por número de tripulantes. Os históricos fixeronno para eles, para todo, os últimos 4 anos, os barcos máis grandes, máis tripulación, máis GTs, máis de todo. Levan prácticamente de todo. Pero bueno, esperemos que si isto din eles que é un estudio, pois haberá que volver a rectificar. Se está mal. Aquí resulta que na nosa zona novena, viñeron 3.500 toneladas, 3.500 kilos viñeron. E resulta que aquí pescouse sin poñerlle tope nin a grande nin a pequeno. Non hubo ningún problema. Por qué? Porque os barcos grandes pescaron a mansalva. E sinalou que facían 3 mareas na noite sen importar que o recurso fora pequeno, todo para facer históricos. Non pasa nada co carajo do reparto, non? Aquí non pasou nada. Pois alá tiña que pasar o mismo. Resulta que se fixeron históricos aínda non solo con todo eso. Se fixeron os históricos todos estes barcos grandes, levando 2.000 kilos diarios a maiores dos demais barcos, dos barcos máis recortados. Cando eso eles non tiñan dereito a facer eso, que non era deles. Era unha bolsa común e reparteuna como se quixo, sempre como se quixo. Pero por qué? Porque estaban o mismo compinchados os mismos 15 ou 20 ou 30 barcos grandes gallegos que van á costera da Anchoa. Eses foron os culpables de apoiar esa gestión que está mal. Polo que lamenta que só pensaran en si mesmos, sen ter en conta o futuro das embarcacións pequenas que agora están no aire. Que se pode ir ao tacho, en ese sentido, xurelos poucos, rinches poucas, e agora resulta que Anchoas para algún barco ninguna. Isto non ten sentido, como a administración pode chegar a permitir semejante cousa. Pola súa banda, o patrón maior de Portosín, Isaac Gaciño, recorda que a postura galega era oposta a realizar este novo reparto nesta campaña. Pola sencilla razón que non tiñemos os datos suficientes para contrastar o que lles tocaría a un e isto quería a outros. Tiveron unha reunión no Ministerio con o presidente das federacións e máis cos das OPEs e chegaron ao acordo de facelo este ano, será dentro de 2 meses cando empece a facerse, pero con efecto retroactivo do cal xa se contabilizaría desde agora. Si é verdad que lle toca un 10%, ou solicitaron un 10% para os barcos que estean exentos de estar nun OP, que están fora dun OP, pois según os datos, son barcos máis pequenos e pouca eslora, da cal non suben ao Cantábrico, sí, pois tocará, non sei a porcentaje de peixe que lle toca, pero habría que mirar os datos e saberíamos algo máis firme. No caso de Portosín, hai tamén barcos adscritos a asociacións como Cerqueiros Galegos ou a Cerga. Neles tamén se nota
este cambio. Os máis pequenos ofrecen moito máis, xa que non teñen históricos dos cales poder facer cargos das pescas que fixeron anualmente. Si, é verdade, o Promar, acerca dos galegos e a Cerga, son os que levan os datos máis consensuados dos seus socios, e si xa me están dicindo algúns datos, dos cales moitos non están moi contentos, porque si é verdade que levan toda a vida indo a campaña do bocarte, e hai moita diferencia de cupos que lle toca uns e aos outros. Con respecto aos históricos dos últimos 4 anos, Gaciño considera que Sempre hai os típicos que che baixan antes para a anchoa, cando vayan para a campaña para a sardiña, que non acaba a campaña, outros suben un pouco máis tarde, o que collen cada ano anualmente, cando se ibase máis tempo, pois vese dificultado agora no reparto este que se acaba de chegar, ou esta gestión logo. Se desde logo non creo que fuera conveniente este ano facer o reparto, nin a gestión de reparto, porque creo que necesitaríamos ter os datos máis contrastados e tomar decisións desde Galicia para poder aceptalo, que quizás nos va a favorecer, non sabemos, pero por si acaso temos que ter os datos e despois nós desde aquí podríamos saber se é favorable ou non é favorable, tendo en conta que por antecedentes, cando nos tuvemos un reparto aquí en Galicia salimos desplumados e queremos levar as cousas máis ao dedillo.